Os galegos seguiremos pagando peaxes na AP9. O Goberno evita tomar unha decisión sobre a autoestrada do Atlántico e deixa en mans de Bruselas a gratuidade desta vía que vertebra Galicia de norte a sur. A Xunta critica que o Goberno central siga condenando os galegos a pagar, di, unha peaxe inxusta. O Goberno afirma que levará o embargo de armas a Israel ao Consello de Ministros do próximo martes. Anunciouno o ministro de Economía despois dunha sesión de control moi tensa en que os socios do Executivo aumentaron a presión. Sirat será a representante española na carreira cara ao Óscar. A película do galego Oliver Laxe terá que pasar aínda 2 cortes máis para optar a mellor filme internacional na Gala de Hollywood no mes de marzo. Boas noites. Comezamos. Os galegos seguiremos pagando a AP9. O Goberno recorreu o ditame de Bruxelas que o instaba a liberalizar a autoestrada. Mentres, as peaxes seguen activas. Paula Cantelar. Sí, Pablo, imos seguir os galegos e galegas pagando as peaxes polo uso da autoestrada do Atlántico. Despois de esgostar o prazo imposto por Bruxelas, agora o Goberno de España devolveulle unha serie de datos que non revelou, pero en defensa da prolongación desa concesión. Así, dende Madrid indican que van continuar co procedimento e que van esgotar todas as opcións que estean ao seu alcance. Deste modo, dende Moncloa evitan, por un lado, tomar unha decisión sobre a liberalización desta autoestrada e, por outro, dilatan o procedimento á espera de que sexa a Comisión Europea a que tome unha medida. E pola súa parte, dende a Xunta de Galicia emitiron xa un comunicado lamentando a decisión do Executivo de Sánchez e lamentando tamén que sexan os galegos e galegas os principais castigados que van a seguir pagando unhas peaxes inxustas polo uso da AP9. Remataba o prazo de 2 meses que a Comisión Europea, tras declarar ilegal a prórroga da concesión, lle dera ao Goberno para aplicar a lei europea e liberalizar a AP9. Entre as distintas opcións que tiña o Executivo, podía rescatala ou que fora de balde, opta por deixar en mans de Bruxelas o futuro da autoestrada. Transportes contesta en prazo, ofrece a Europa, din, aclaracións precisas e información xustificativa a ter en conta a hora de realizar unha valoración. O procedimento continúa, insiste o Departamento de Óscar Puente. Unha postura que para a Xunta de Galicia recalca a falta de valentía do Goberno de Sánchez. Lamenta unha decisión a de presentar o recurso ao ditame da Unión Europea que volve castigar os galegos os que condena a seguir pagando unha peaxe inxusta polo uso da AP9. A Xunta empraza ao Goberno Central a rescatar a AP9 e liberar a peaxe. En colectivo, a plataforma impulsora deste procedimento arremete contra o Goberno Central e chama a movilización. Creo que es el momento de que todos los gallegos nos podamos levantar y podamos exigir unidos, políticos, administración, ciudadanos, empresarios, que de una vez por todas el gobierno considere a Galicia como cualquier otra comunidad en España. Mentres, no Tribunal Supremo estáse a decidir se a concesionaria incorreu en prácticas abusivas ou cobrar as peaxes íntegras durante o tempo en que duraron as obras de Rande. En riba da mesa hai 2 sentenzas, unha favorable á empresa e outra aos usuarios. Agora, o Supremo debe fixar a definitiva. En Oriente Próximo, segunda xornada de ofensiva terrestre sobre a cidade de Gaza. O exército israelí abriu unha ruta de evacuación para os residentes na capital da Franxa que estará disponible ata o venres. Hamás denuncia que hoxe morreron 98 palestinos durante a operación militar e que as forzas hebreas atacaron un hospital infantil. Bruxelas presiona a Israel co obxectivo de poñer fin á guerra e faino cunha proposta que pasa por suspender de xeito parcial o acordo comercial con Israel. Desde o goberno de Netanyahu xa advirten de que responderán a Europa se aproba as medidas anunciadas. María Calvo. A Comisión non corta de raíz o comercio con Israel, pero sí propón paralizar algúns dos privilexios que contempla o acordo de asociación vixente desde fai 25 anos. Isto tradúcese na imposición de aranceis en case o 40% dos produtos que Israel vende á Unión Europea, o que suporía un custo duns 227 millóns de euros. Ademais, inclúe a suspensión do apoio económico en proxectos de cooperación institucional sen que afecte a axuda á sociedade
sociedade civil e tamén propoñen desde Bruselas sancións contra Hamás, contra os ministros extremistas do goberno israelí e contra os colonos violentos. Unhas propostas todas estas que agora terán que debaterse e votarse no Consello Europeo, onde precisan unha maioría cualificada para que saian adiante. O presidente exipcio recibiu os reis de España na segunda xornada da súa visita de Estado ao país árabe. Ante Abdel Fattah al-Sisi, Filipe VI volveu denunciar o brutal e insoportable sufrimento do pobo gazatí. Recoñeceu o papel mediador de Exipto para lograr un cesamento do fogo e defendeu a creación dun Estado palestino viable que conviva en paz e seguridade con Israel. España apoya iniciativas como el plan que impulsáis para la reconstrucción de Gaza, tan necesarias para que su población recupere su vida y su dignidad en ese territorio que, junto con Cisjordania y Jerusalén, debe formar parte de un Estado palestino viable. Durante esta visita de Estado, o ministro de Exteriores anunciou que España traballa na creación dunha coalición internacional que brinde apoio financeiro á autoridade palestina. Álvarez defendeu que para conseguir a creación dun Estado hai que prestar axuda, evitando calquera relación ca organización terrorista Hamás. O ministro de Economía, Carlos Cuerpo, avanza que levarán o embargo de armas a Israel ao Consello de Ministros da semana que ven. O anuncio faise despois de que os socios aumentasen a presión sobre o goberno. A situación de Gaza estivo hoxe moi presente na sesión de control no Congreso. Pedro Sánchez ve con optimismo o devir desta legislatura. Gobernamos con estabilidad y gobernamos con eficacia. Presume dunha estabilidade que a oposición cuestiona. Por seguir en el poder, todo el mundo sabe que usted pactaría hasta con el señor Netanyahu. O conflito en Oriente Medio acaparou gran parte desta sesión de control, cos socios preguntándose: ¿dónde está ese embargo de armas fantasma? Plasmar a través de un Real Decreto Ley el embargo de armas con Israel, que esperamos llevar al Consejo de Ministros del martes que viene. No hemos puesto absolutamente ninguna objeción. Di a ministra Robles que o seu departamento xa non ten ningún contrato con Israel. Os socialistas tratan así de calmar os socios de coalición que insisten. Sumar está en el Gobierno y va a garantizar que esto se apruebe el martes. As presións chegan ao presidente de todos os lados, tamén de Junts. No val el bla, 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 senyor Sánchez. El que volem son fets. Non vale o bla, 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 queremos feitos, dille Nogueras. Nosotros tenemos la máxima voluntad de cumplir con los acuerdos de Bruselas. Esa vontade xa se demostrou aceptando unha emenda de Junts para obrigar as grandes empresas a atender os clientes en catalán. A próxima semana tamén se testará a relación do goberno cos de Puigdemont cando se debata outra das súas demandas, o traspaso das competencias de inmigración a Cataluña. O Partido Popular acusa o Goberno Central de chegar tarde na xestión dos incendios forestais. Para o ministro do Interior, primou a lealdade entre institucións ante unha situación excepcional. Creo que hemos trabajado buscando la cooperación y la lealtad institucional, con un objetivo común: apagar todos y cada uno de los incendios de la manera más rápida y eficaz posible. Ni estuvieron antes de los incendios, porque nos han abandonado, ni estuvieron durante los incendios, pues que han permitido que nos quemásemos, ni van a estar en la reconstrucción. A día de hoy siguen sin anunciar las ayudas, cuando ya algunas comunidades, como en Galicia, el lunes ya tenían cuantías ingresadas en las cuentas bancarias los afectados. Pedro Sánchez anunciou hoxe unha lei para rebaixar a 23 horas as lectivas do profesorado en primaria e a 18 da ESO en diante. Entraría en vigor a partir do curso que ven, unha lei que non terá efecto práctico en Galicia, onde o horario xa se reducira a 23 horas o curso pasado, tras un acordo do goberno galego cos sindicatos, comisións, AMPE e UGT, firmado hai 2 anos. Dende a Consellería lamentan que Sánchez chegue tarde e que o anuncio se produza sen diálogo cas comunidades. A Xunta vai investir 40 millóns de euros en ampliar a autovía do Salnés e mellorar a circulación entre os concellos de Sanxenxo e o Grove. Hoxe presentaron o proxecto que incluirá unha senda peonil e ciclista na zona da Lanzada e medidas para a recuperación das dunas que hai entre a praia e a estrada.
Esta é unha imaxe que se repite cada verán nos accesos ao Grove e Sanxenxo. Longas ringleiras de coches a unha zona que este agosto rexistrou arredor de 150.000 visitantes. Para solucionar os atascos, a Xunta pon en marcha un proxecto integral que inclúe a conversión en autovía dun treito da vía rápida do Salnés, un terceiro carril na glorieta entre o Grove e Sanxenxo e o desdobramento da Estrada da Lanzada. Tamén farán unha senda para peóns e ciclistas e rexenerarán 40 hectáreas desta área que pertence á Rede Natura. Alfonso Rueda destaca que un proxecto moi estudado pola necesidade de mellorar a circulación nun espazo natural protexido. Algo que era moi demandado, moi necesario, pero insisto, había que pensalo moi ben e facelo cando sabíamos que tiñamos... Esta é unha das ventaxas de ter orzamentos aprobados, que podemos facer estas planificacións e completamos unha obra que vai ter moitísimo impacto e que vai facer a vida aos veciños do Grove e a Sanxenxo un pouco máis fácil e a esa cantidad de xente que nos visita que espera unha Galicia amable. A Xunta comeza agora a dar os primeiros pasos administrativos co obxectivo de comezar as obras no 2027. Faleceu José María Castellano, que fora durante 20 anos a man dereita de Amancio Ortega. O coruñés foi un dos artífices da saída á bolsa da multinacional galega e do seu crecemento posterior, ata que deixou a compañía en setembro de 2025. Despois diso ocupou a presidencia da Teleco Ono e cargos de responsabilidade en Adolfo Domínguez, Tous e Bimba e Lola, entre outras empresas. La temporada de verano que la de invierno. Donald Trump e a súa dona Melania comezaron hoxe unha visita oficial de 2 días ao Reino Unido. Foron recibidos con todos os honores polos reis e os príncipes de Gales. Unha viaxe sen precedentes e marcada pola ausencia de actos públicos. María. Unha visita histórica, xa que é a primeira vez que un xefe de Estado é convidado a unha segunda visita oficial ao Reino Unido, nesta ocasión a primeira baixo o reinado de Carlos III. Os reis recibiron a Donald Trump e a súa dona Melania en Windsor con todos os honores e un acto militar sen precedentes. Trump tivo ademais ocasión de visitar a tumba de Isabel II. Pero esta é ademais unha viaxe controvertida porque o goberno de Keir Starmer blindou completamente a estadía do mandatario estadounidense no Reino Unido, evitando calquera contacto coa cidadanía. Nun plano político, os dos países teñen previsto asinar estes días varios acordos, entre eles unha alianza tecnolóxica líder a nivel mundial. A OTAN, Ucraína e a situación en Gaza están tamén na xenda da viaxe. Estamos de novo en Galicia con boas noticias. Chegou a Vigo un dos mariñeiros españois do arrastreiro afundido en Mauritania. Sobreviviu a abordaxe brutal que sufriu o pesqueiro galego por parte do outro barco lituano, 3 veces máis grande. O impacto foi tal que o pesqueiro afundiu por completo. Os dous tripulantes galegos que ían a bordo, ambos de Marín, lograron salvarse. 5 dos seus compañeiros de nacionalidade mauritana seguen nestes momentos desaparecidos no mar. Nos recibimos o golpe, xa demos a arma de que nos deran un golpe. O barco tardou 5 minutos, desde que o barco acabou de empujarnos hasta que foi a fondo 5 minutos, o sea, non nos dou tempo a nada. Os 3 detidos en relación co alixo de cocaína da Pobra do Caramiñal pasaron a primeira noite en prisión. Son supostamente o elo máis feble, polo que a operación segue aberta en busca dos responsables da loxística en terra. Golpe importante, sí. Por cantidade, case 4.000 kilos de cocaína e polo método, outro somerxible máis. Todo apunta que este verán se superou a media con máis de 5 mes. Nos submarinos levamos un ano francamente preocupante. Isto que vemos posiblemente sexa a punta do iceberg dunha ruta perfectamente consolidada. Os 3 detidos, un ecuatoriano e 2 colombianos, xa están en prisión. Supónse que son a parte máis feble de toda unha organización criminal. Os que trasladaron o semisomerxible dende América do Sur buscan os responsables da loxística en terra, supostamente un grupo galego. Hai unha grande organización de narcotraficantes, pero hai xente como son os detidos, que se xogaban a vida, bueno, pues, a cambio pues, da miseria. De momento todos son suposicións porque os detidos gardaron silencio ante a xuíz e a policía nin confirma nin desmente á espera de avanzar na investigación. Pero malia que a droga apareceu na Pobra, todo apunta a que hai relación con Muros.
Distribúen, digamos, os seus cargamentos por distintos lugares das costas galegas en función das súas preferencias nun momento dado, da presión policial que poidan detectar nun lado, pois pasan a outro. Non se sabe quen está detrás, pero parece que a policía xa lle seguía a pista que esperaban esta descarga. Por certo, chea de erros. Os narcos embarcaron o remolque nunha curva e a metade dos fardos quedaron ciscados ali mesmo. A outra metade deixaron a poucos metros no medio duns matos e deixaron tirados os 3 supostos peregrinos, que non tardaron en levantar sospeitas, máis aínda despois do paso do helicóptero que puxa a veciñanza en alerta. A policía detivo un home condenado por unha violación en Vigo. Atopárono na República Dominicana. Levaba 4 meses fuxido, Patricia. Sí, o detido Miguel Ángel Wilson foi condenado en maio pola Audiencia Provincial de Pontevedra a 11 anos e medio de prisión polos delitos de agresión sexual e revelación de segredos. Os feitos remontanse a setembro de 2022, cando participou nunha violación grupal a unha moza de 18 anos nun piso desta rúa da Travesía de Vigo. Ademais, gravou e difundiu a violación. O xulgado prohibíralle saír de España, pero hai 4 meses fuxiu o seu país natal, a República Dominicana, donde agora acaba de ser detido. A Audiencia Provincial de Pontevedra xa solicitou a súa extradición para que cumpra a pena aquí en España. Unha rapaza do Concello de Carnota séntese acosada por un home que coñecera nunha rede social. O suposto acosador chama a establecementos para pedir comida o nome dela e chama en número oculto para insultala e ameazala. O sábado díxome vouche matar a ti e ao teu fillo. Esta é a parte máis grave de todo o que está a vivir nos últimos días unha rapaza de 28 anos do Concello de Carnota. Asegura que se sente acosada e que todo comezou despois de que decidise deixar de falar cun rapaz que coñecera por internet. Bloqueeino e desde aí empezou as chamadas en oculto e os pedidos a locales de todos os sitios. O rapaz, que segundo lle contou ten 32 anos, realizou chamadas encargando comida a nome dela a máis de 20 establecementos de varias zonas. Fixo pedidos tamén en Santa Comba, en Santiago, en Coruña, en Málaga. O procedemento é sempre o mesmo. Chama, encarga unha cantidade inxente de comida e dilles o nome e o número dela, facendo especial fincapé neste aspecto para logo nunca ir recollela. 7 hamburguesas de carne con non sei que, patatas, bebida, a nombre de tal, dou un número de teléfono para as 9 da noite. Chamábanme para decir que estaba o pedido feito, o meu nombre e co meu número de teléfono, e que insistía moito en que chamaran a ese número. Pero isto non é o único. A rapaza apunta que a bombardea a chamadas chegando a recibir 85 en tan só media hora e que o fai ademais dende número oculto a calquera hora do día ou da madrugada e que lle profire insultos. Inútil, vai fregar que eres unha muller. Preocupan especialmente esas ameazas de morte que comezou a recibir nos últimos días. Ahora empezou con amenazas. Amenazas de vouche matar, sei onde vives. A propia rapaza afirma que xa denunciou o caso ante a Garda Civil. O galego Joel Ribeiro acaba de proclamarse campeón de Europa de patinaxe artística e en menos dun mes aspira a converterse no mellor do mundo. Detrás destes títulos hai moitas horas de traballo, de renuncias e de sacrificios para un mozo de tan só 17 anos que, con 6, puxo os seus primeiros patins en Gondomar. Yo desde siempre me gustó mucho ver en la tele pues, la gimnasia, la danza, que también la practiqué varios años. Encontré que en los patines, pues, aparte de deslizarme y esa sensación de volar, entre comillas, podía también pues, representar lo que a mí más me gustaba, que era el movimiento, escuchar y expresar también la música. Son entrenamientos muy exigentes. Combinamos las horas de entrenamiento en patines en la pista con horas de preparación física, salimos a correr para ganar fondo físico, hacemos horas de flexibilidad también. Nunca disponer de tantas horas para el estudio, pues acabé acostumbrándome y aprendí a organizarme de la mejor manera posible con el tiempo escaso que tenía. Siempre pienso antes de que me llamen, ¿no? Y de salir a pista, pues que todo el trabajo que se ha hecho previamente va a valer la pena. Es la primera vez que conseguimos un pleno de oros hasta el momento,
Gané la semifinal y la final de la Copa del Mundo, el Campeonato de España y ahora mismo el Campeonato de Europa. Y ahora pues afrontamos la cita final, que es el Mundial, y buscando pues los 2 últimos oros. Es la recompensa del trabajo de todos los que me acompañan cada día en la pista, de mis entrenadores, mi preparadora física, mi familia, que hace un gran esfuerzo también para que yo pueda llegar ahí. Vivir del patinaje simplemente compitiendo es muy difícil, pero sí que no descarto la opción de un futuro ser o coreógrafo o entrenador llevando mi propio club o incluso juez. Na era da digitalización, a nostalgia polo analóxico dalles unha segunda vida a aparellos tan vintage como os fotomatóns, que nos permiten imprimir as fotos no momento. Nuns casos por diversión, en outros por necesidade, como acaba de pasar en Xinzo de Limia, onde xa non quedaban estudos fotográficos onde sacar as fotos para o carné. Uns pés erguense para coller posición no fotomatón da Policía Nacional de Ourense. No estaba enterado que no se puede regular el asiento, entonces estaba muy hacia arriba. Unha tecnoloxía arcaica para a xeración digital, pero moi útil para cumprir cos requirimentos burocráticos. Porque vengo a la foto para el NIE, la verdad tenía un poco de miedo, pero fue fácil. No, me equivoqué, la verdad tuve que tener 2 oportunidades, pero todo bien. Este fotomatón leva anos fronte á Policía Nacional de Ourense, pero estoutro, en Xinzo de Limia, está do trinque. Leva apenas 24 horas instalado, pero aquí en Xinzo xa todo o mundo sabe del, difundiuse a través das redes sociais, da prensa local, como un novo servizo na vila. Hasta agora non había onde sacar fotos. O que había cerrou, xa hai un ano ou 2 que cerrou. Pareceme fantástico, porque al menos temos algo donde botar a mao, porque agora non temos nada. As fotos non son baratas. Hai en sitios que che cobran 3 sendo profesionales e 6 euros é un pouco caro para unha máquina desas. E ás veces hai que repetir. Normalmente sale uno moi mal, pero claro, non hai outra. Che saca unha foto aí que salgas espectacular, pero vale. Todo vale, din, para aforrar desprazamentos. Se son amantes do bo comer e as escapadas rurais, o outono gastronómico é unha experiencia que non poden deixar pasar. Este venres arranca unha edición especial pensada para impulsar as zonas afectadas polos incendios do mes pasado. O outono gastronómico regresa esta fin de semana con especial relevancia, xa que busca non só promover o turismo rural e a gastronomía galega, senón tamén apoiar as zonas que sufriron os devastadores incendios deste verán. Dos 78 establecementos participantes en toda Galicia, 11 están situados en concellos afectados polos lumes. Estas xornadas estarán disponibles ata o 21 de decembro con distintas modalidades que van dende menús ata packs con aloxamentos e actividades para dinamizar a zona. Arranca o evento gastronómico do outono, unha celebración dos sabores que este ano pretende dar esperanza aos establecementos de restauración das zonas devastadas polos incendios. Agradecerlle un montón a quen se acorde de nós e esperamos poder ofrecerlle o mismo tipo de servicio e a mesma experiencia que terían de hai un mes para aquí. Das 78 casas rurais adscritas, 11 están en concellos afectados. Os menús son variados e con diversas propostas en canto ao aloxamento e incluso actividades representativas da zona que complementen a experiencia. Funciona moi ben, que todos os anos que levamos traballando garantízanos ter casi ou cheos todos os fines de semana de setembro a decembro, co cual é dinamizar tamén unha época do ano que a mellor costaría un pouco máis de sair e desestacionalizar, digamos, solo do verán ter esta ocupación nos fins de semana. Un evento no que darse un festín de sabores e desconectar conectando co rural. Últimos preparativos para a cita co derradeiro gran festival do verán, o Caudal Fest de Lugo esta fin de semana, con Zahara, Melendi, Carolina Durante e Love of Lesbian, xuntos galegos de Rapants, Músculo e Carlos Ares, entre outros. Polo recinto do Miño van pasar alrededor de 20.000 persoas ao día. A hostelería da comarca roza o cheo. O terceiro festival máis grande de Galicia, dentro dos concertos do Xacobeo, xera cada ano 7 millóns de euros na cidade e serve para difundir os engados de Lugo e da súa contorna. Volveu Adolfo Domínguez á pasarela da Fashion Week de Madrid e fixo pola porta grande ca colección Zenit. Para alcanzar ese punto álxido, propón que nos desvistamos como descoido nun xogo que semelle algo espontáneo. Reivindica a engurra que o fixo famoso hai xa 50 anos.
Despois de 14 anos, agardado o regreso de Adolfo Domínguez á Mercedes-Benz Fashion Week de Madrid. 40 años de Cibeles y 50 años nuestros, pues merecían un poco un matrimonio y estar juntos. Na Galería de Cristal do Palacio de Cibeles, a colección Zenit de Primavera-Verán 2026 brillou con esa referencia ao punto álxido que todos arelamos tras soltar lastre e sumar progresos como a propia firma. A través de un patronaje experimental, prendas que están perfectamente aplomadas por un lado y luego tienes la otra mitad de, por ejemplo, una camisa que se cae por el hombro abajo y entonces unas faldas lápiz igual, como un drapeado muy inesperado. Bordados que nunca acaban, que se transforman en flecos. Todos los bordados y los flecos y los hilos que caen, pues los bordados gallegos de Camariñas. Artesanía e puntadas perfectas en tons naturais en unha ampla gama de azuis atlánticos e rosa salmón. Las prendas cuidadas y donde se ve un poco el alma de unas manos que tejieron. Os tecidos, algodón, pel e lino, no que reivindican a Engurra, que dignificou a marca nas súas orixes, vai para 50 anos o ano que ven. Prometen celebralo para xaneiro cun documental sobre o home e a súa firma con reflexo atlántico. Sirat será a representante española na carreira cara aos Óscar. A película galega ten aínda un longo camiño por diante antes de estar entre as 5 candidatas aos premios de Hollywood. O seu director, Oliver Laxe, cree que a elección é outra proba da fortaleza que está agadando o cinema galego. Sirat. Era o momento en que a Academia do Cine anunciaba que a película de Oliver Laxe será a aspirante española aos Óscar. Emprende o camiño cara ao galardón tras triunfar en Cannes e superar as outras dúas aspirantes, Romería e Sorda. Dúas pelis catalanas e bueno, temos que estar orgullosos, ¿no? que o noso cinema galego cada vez ten máis hexemónico. Sirat conta a historia dun pai que busca a súa filla polas raves de Marrocos, unha viaxe cargada tamén de simbolismo e introspección. Cautivou os académicos españois e agora toca facelo en Hollywood. Ir a moitos festivais en Estados Unidos e moitas presentacións de películas para académicos. Hai que ir votante a votante. A próxima etapa será o 16 de decembro, cando se anuncie unha primeira lista de 15 aspirantes. A seguinte, o 5 de xaneiro, proclamación das 5 candidatas á mellor película internacional. Hai películas que están por diante de momento nas quinielas, non? Pero estamos aí. Eu creo que hai como unha quinta praza das 5 películas que podría ser a nosa. Vamos a intentalo, pero é complicado. De momento, Sirat xa ten o premio do público, leva 4 meses en carteleira, recadou 2,5 millóns de euros e xa está entre as máis vistas en Francia. No peche de hoxe, mergullámonos no fondo do mar. A nosa protagonista agarda debaixo da auga. Baixamos as luces e atopamos no noso acuario un animal abraiante, fermoso, social e moi intelixente. A manta é o peixe co cerebro máis grande en relación ao seu corpo. Por desgraza, o comercio das súas branquias puxo en perigo esta especie e unha femia apenas ten entre 4 e 7 crías en toda a súa vida. Por iso, hoxe celebramos o Día Internacional da Manta. Feliz noite, ata mañá.